Boas tardes a todos. Previa convocatoria ao efecto en tempo e forma, iniciamos a sesión plenaria do día de hoxe cos asistentes seguintes. Polo Partido Popular, Luis Manuel Insolago, Susana Rodríguez Moniña, José Manuel Traba Fernández, Jennifer Suárez Silva, Manuel Canosa Trillo. Por Alternativa dos Veciños, Martínez Traba Francisco e Lestón Redonda Francisco Antonio. Polo PSOE, José Marcote Suárez, Alexandre Domínguez Rado. Polo BNG, Teresa Fernández Martínez. Eu que como alcaldesa e tamén do grupo da Alternativa dos Veciños, e como secretario interventor o que ocupa a plaza, Marcos Vázquez Campaña. Comenzamos, pois, ca orden do día. Primeiramente, vamos a solicitar, xa vos enviamos Marcos enviou a documentación a todos os concelleiros, porque necesitamos incluir por vía de urxencia un punto, que é a aprobación da conta xeral formulada, que se formula o pleno. Esta conta xa foi presentada nunha comisión, xa foi publicada, xa ten todo o preceptivo para traer a pleno hoxe. A urxencia é porque para enviala dentro de plazo, que o plazo é o día 15 de outubro, para enviala en plazo ao Tribunal de Contas. Primeiramente, vamos a votar a procedencia da urxencia, se vos parece, ou se algo tenes que dicir antes, alguén? Pois, procedemos pois a votación da inclusión por urxencia, da urxencia. Votos a favor? Abstencións? Unha abstención. Non vin antes dos aí, pero estabais todos, non? Vale, entón, 10 a favor e unha abstención. Efectivamente, entonces agora xa antes de nada vamos a votar o punto, que é a aprobación da conta xeral do Concello de Fisterra correspondente ao exercicio 2023 nos termos que consta no expediente e que está integrado polas contas anuais do Concello e a documentación complementaria legalmente establecida e que teñen todos os concelleiros. Procedemos á votación, ou queredes antes hai alguna intervención? Procedemos pois á votación. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada, pois, non, Marcos? Continuamos, pois, ca orden do día. Proposta de aprobación se procede dos borradores das actas das sesións anteriores. Hai algunha intervención? Procedemos, pois, a votación. A favor? Unanimidade. Quedan logo aprobadas por unanimidade. Punto segundo, é a proposta para ratificar, se procede, do decreto dictado por min, número 538/2024, de data 26 de setembro de 2024, relativo a determinación dos días con carácter de festas locais para o ano 2025. Eu propoñía, despois de haber falado con quen leva o tema das festas, eu teño moi claro, proponse o luns 21 de abril e o luns 8 de setembro. Isto xa foi a comisión tamén e xa foi, estaba claro. Alguna intervención? Vamos pois logo a aprobación. Votos a favor? Unanimidade. Queda aprobado pois estas datas de festivos locales para o 2025. Terceiro, proposta de pago de dietas por manutención e desplazamentos aos membros da Agrupación de Voluntarios de Protección Civil de Fisterra por recoñecemento extrajudicial de crédito 3/2024. A agrupación fixou un servicio que fui atender durante o verán, todo o verán do 2023,
atendimos o Faro. Nos acabábamos de chegar ao goberno, entonces o Faro, a situación era desbordante, miles de personas que entraban, salían coches, entonces eles fixéronos unha colaboración. E nós o que pretendemos con este expediente é pagarlle as dietas, al menos, o kilometraxe dietas, dos días que eles pasaron todos os días do verano. Bueno, traímoslo aquí a pleno, porque así é, porque por decreto de alcaldía, pois o secretario non me recomendou que iso se fixera, non o tiñamos moi claro, así que traémoslo ao pleno. Xa foi dictaminado na comisión correspondiente, e agora non sei se queredes alguna intervención ou procedemos xa á votación. Intervencións? Procedemos pois á votación. Votos a favor? Unanimidade, pois. Continuamos. Proposta de modificación orzamentaria 13/2024 na modalidade de suplemento de crédito. No anterior pleno trouxemos a unha modificación de crédito que eran de 545.000 euros. Esa modificación de crédito que trouxemos, ese expediente que trouxemos no anterior pleno, recollía xa facturas efectivamente recibidas. Ahora decidimos, por recomendación do secretario interventor, decidimos traer a seguinte, por importe de 300.000 euros, porque, aínda que os que aquí están non todos, senón os que estábamos na comisión informativa, xa quedou claro o que queríamos facer con eso, pero para que os que non estaban na comisión informativa e para toda a xente que nos pode escutar e oír este pleno, é explicar que aquí é un pouco de previsión. Con isto teríamos cuberto o pago de facturas a proveedores hasta decembro. Entonces, é unha previsión, porque que pasa? Si esperamos a ter as facturas, pois tardaríamos en pagar os proveedores máis de 3 meses. O recomendado, bueno, non o recomendado, senón o preceptivo, o que di a lei, é que as administracións deben pagar en un plazo máximo de 60 días. Se non facemos así, vamos a incumprir, xa o sabemos directamente, e non só eso, sino que nós temos moitos proveedores que son autónomos, que nos fan pequenos arreglos ou máis grandes, pero bueno, que viven, que xa sabemos todos os que somos autónomos ou fomos ou temos familiares, a gravosa situación que é, e sobre todo cando incluindo neses traballos que se fan, aportan materiales eles. Entón, este expediente non trae facturas efectivas, trae unha previsión. E as previsións, as partidas que se recollen, que vimos que eran escasas, que nos iban a quedar escasas, pois é para material e reparacións, para material eléctrico, sobre todo o alumbrado de Nadal, logo para servicios terapéuticos, para as padés, o plan Respira, determinadas actividades culturais, que, bueno, gastamos dinheiro, Fisterra é moi activa culturalmente, e así queremos que continúe. Subvencións para festas, hai tamén para gratificacións, as horas extras que nos fan o personal, tanto funcionarios como laboral. Como laborales sabemos que as partidas se quedan pequenas, outros suministros, para limpieza viaria e dos inmuebles que facemos, bueno, no verán reforzamos a limpeza, sobre todo dos aseos públicos que deixamos abertos todo o verán, e que continúan, pero con menos, o Faro se reduce a frecuencia de limpeza, pero continúan abertos todo o ano. E logo para traballos técnicos. Isto é moi importante para nós, o de os traballos técnicos, porque temos previsto xa realizar neste ano os proxectos para o post-2025. E consideramos que esa xente hai que pagarla, sen ter que esperar a ter as facturas, a logo traer a un pleno a modificación de crédito. A modificación de crédito non só é aprobala no pleno e xa é o poder pagar. Aprobase no pleno, faise un primeiro dito dunha exposición previa, e logo hai unha exposición de aprobación definitiva, e iso vamos a 2, 3
3 meses mínimo, desde que está a factura aquí, contando que fagas o pleno o día seguinte de recibir a factura, o cal non é así, porque recolleremos todas as facturas de 2 ou 3 meses. Entonces, con esta modificación de crédito, pretendemos todo isto, evitar que os proveedores esperen no pago das facturas. Que o que non se gaste, eu non o vou a levar no bolsillo. Entonces, queda aí, non se gasta e punto. Si chegou, o mellor en algunhas partidas, incluso nos poderemos quedar cortos. Ahora mismo, esta corporación leva aprobada unha modificación de crédito de 545.000 que aprobamos a Vigo, como digo, no anterior pleno. Pero isto é así desde, non sei desde cando, pero, por exemplo, no ano 2023, as modificacións de crédito que se aprobaron en pleno ascenderon a 1.331.000, no 2022 a 761.000, no 2021 a 690.000. O sea, sabemos que é necesario aprobar. Nos agora eran 545 as que tiñamos aprobado, agora queremos unha modificación de crédito de 300.000 euros, que con eso serían 845.000, quedaría moi por debaixo da do ano pasado. Como sabemos que é necesario para a aprobación de facturas, por eso traemos a modificación sin ter as facturas físicas ou sin ter o gasto realizado. Pido aos componentes desta corporación que pensen en eso e que pensen no perxudicio que podemos causar sin querer, porque as facturas vamos a pagadas. Eu sei que todos os grupos estamos en eso na mesma dirección. Por iso pido que se faga un ejercicio de conciencia e se pense que é bo para o Concello, pero que é bo para os proveedores, que é bo para a Fisterra. Non sei se tendes algunha intervención. Moi ben, Luis. Sí. Mira, todo isto que acabas de comentar do tema de pago ao que nombraste as padés, autónomos de distinta índole que fan os seus traballos e efectivamente deben cobrar. Na comisión do pasado mércores dixemos o meu grupo que estas 13 conceptos, 13 descripcións tan xenéricas eran totalmente, pois nós aquí non digamos nada, porque aquí ponches mobiliario 5.000 euros, claro. Eu entendo que vostede quere estes 5.000 euros para despois andar movendo e andar, pero nós pedimos, como fixeron anterior, dos 500.000 euros, que nos detallaran máis vostede no mismo. O sea, vostede, eu entendo que non quere que seja por isto, vostede o que quere é agora profundizar no seu papel, que está xogando moi ben de víctima, e intentar facer pois o seu papel. Pero bueno, independentemente deso, levamos en xullo aprobamos a modificación de crédito de 500.000 euros. Pídenos agora que aprobemos unha de 300.000 euros máis, o cal son 800.000 euros, non? En 2 meses, exactamente. Penso que non estuvo atento á explicación. Sí. Pois eu dixe que a modificación anterior iba con facturas, porque eran facturas que tiñamos efectivamente xa en Concello. Esta, xa tenemos algunha, pero é unha previsión para as facturas que vayan a vir do gasto que sabemos que vai haber. É para que os proveedores non teñen que esperar, pois, hasta marzo, ou mellor, hasta marzo do 2025 para cobrar algo que podan facer en novembro. É iso, simplemente, non sei se iso... Non, vostede está xogando tamén cos tempos, porque non son así, porque en palabras de xente que sabe máis, o outro día na comisión dixose que era sobre un mes. Pero independentemente disso, que non é o caso... É un mes, Marcos, é un mes. Un mes é a exposición pública. Pero nós non vamos a facer un pleno o día seguinte de recibir unha factura. Independentemente disso, que non é o caso, é que nos vamos sempre a apoiar a todo este tipo de proveedores, acreedores e todo que realicen as súas funcións para o Concello, non? Porque se é por responsabilidade debemos facelo. Vostede o que ten que facer é aprobar os orzamentos. O sea, os votos, os 6 votos que conseguiu no momento... Cando eso, cando traiga os orzamentos, cando os traiga... O que ten que facer... Deixen, por favor. Sí. O que ten que facer é traer os orzamentos negociados cos 6 votos que lle deron a alcaldía
E despois, pois, xa non hai tanto problema para isto. O que pasa é que vostede non é capaz, porque trouxe unha vez os orzamentos, tuvo que retirar da orden do día, trouxos o seguinte pleno ordinario e conseguiu 3 votos a favor. O sea, menos ainda do que iba a conseguir seguramente no primeiro dos plenos. Entón, a súa incapacidade, a súa pouca responsabilidade seguramente, porque agora, claro, eu entendo que o que dicía antes, o seu papel de víctima vai a empezar a xogar a partir de agora, non? Como xa xurdiu nesta explicación que non foi a mesma que quedou na Comisión de Asuntos Xerais. Entón, claro, cando andamos con estes xogos de vertemos información que non é verdade, xogamos a ver, claro, pois entonces poden pasar estas cousas, non? Que conta con solamente 2 apoios e non sei se algún máis, que eso en tal caso non é asunto meu. De todas formas, a raíz do vitimismo e das mentiras que vostede virte sempre, o sea, sempre, vostede fixo alusión a min nunha rede social, comentando o tema de que para setembro vostede xa non iba a estar aquí, que non sei que non sei quantas, súas cousas, que primeiro di unha cousa e depois na radio comenta outra contraria, o sea, o que co tempo vai a saber todos os vecinos, non? Estas mentiras teñen as patas moi curtas, e o vitimismo dura o que dura, así que si quero collo como consello. Mire, penso que non entendiu, que usted está ca cabeza en outras cousas, eso xa está pasado, non pode ser. Eso que tiña usted na cabeza non pode ser, non se pode dar. Eu estou dicindo que estas modificacións de crédito non as invento eu. Os anteriores, a anterior corporación... Aqueles señores tiñan un orzamento porque era a maioría. Aqueles señores tiñan un orzamento porque era a maioría. Vostede non é a maioría, intenta conseguila. E vais perder a Deixe de falar, por favor. Pero tendo o orzamento, xa viron que era necesario, son necesarias tamén as modificacións de crédito, porque o orzamento non deixa de ser unha previsión. Esos son os orzamentos. Pero logo, no día a día, e no que vai pasando, pois xa lle digo, no 2023 as modificacións de crédito que se trouxeron a pleno ascenderon a 1.331.000 euros, no ano 2022 a 761.000 e no ano 21 a 690.000. Todos estes anos tiñan os presupostos aprobados, e non pasa nada. Son modificacións de crédito que se fan, que fan falta facelas. Puseron os presupostos super ben feitos. Bueno, pero había as modificacións de crédito. Que ten que ver unha cousa co os presupostos son farei, claro que sí. Pois fago os presupostos, os 6 votos que son falta, fago os presupostos e deixe de andar contando leyes e historias que... Madre mía, Luís, por favor, non perda os papeles así desta maneira. Centrémonos no tema. Así é, que fala vostede, eso sí. Vamos a... Se dará conta de todo o que está. Sí. A ver, mucha. Bueno, a idea do secretario Teletón parece moi correcta, ao aconsellarlle que fixera a modificación de crédito a estas alturas, non? Porque, bueno, estamos en outubro, é unha práctica bastante habitual, pois, en estas datas facer unha previsión do presuposto hasta final de ano, non? Para non ter problemas no Concello, e sobre todo que non teñan problemas os que teñen que cobrar do Concello, pois non está de máis facer unha previsión e completar aquelas partidas que se entenda que o mellor fai falta completar para que se poda pagar en tempo e forma, non? O Consello, pois que o secretario, eu admito que está moi ben dado. Tamén lles fixo un informe que eu penso que tamén está moi ben feito, que é probable que o estudien e que o miren ben, porque, como ben lles di, neste ano non nos van perdonar non cumprir a regla de gasto. Entonces, vamos a estar en peligro de entrar en inestabilidade presupuestaria. Eso pode levar consigo que ao final nos obliguen a ter que facer un plan económico financiero. O que vale, que, bueno, eso a ninguén lle gusta, a ningún concello lle gusta facer, porque eso leva consigo normalmente axustes. Vale? O plan económico financiero sona moi ben a palabra, pero se resumimos son axustes. Entonces, o que se lle recomendo é que fajan moito caso dese informe, que o mellor en outros momentos pois poden non leerse moi detenidamente, pero creo que hoxe en día, nos momentos en que estamos, sería moi conveniente que o leera
é que tomaran as medidas oportunas para que o señor secretario interventor non teña que facer outro informe como ese, porque esta modificación de crédito vai destinada, como ben diel, basicamente a gastos federales. Eso quer decir que probablemente estemos descompensados en gastos xerales, é dicir, estamos gastando máis do que ingresamos. Esa é a lectura práctica de texto, non? Estamos falando de gastos xerales, de gastos corrientes, que eses son os gastos repetitivos durante todos os anos. É dicir, non é unha cousa que este ano temos e o ano que ven. Non, vamos a ter todos os anos. Entonces, vamos a estar todos os anos con déficit. ¿Vale? Con un déficit, con a diferencia entre ingresos e gastos que, na medida en que podamos ir compensando co remanente de tesorería, pero eso non vai a ser eterno. É dicir, o normal é solventar esa situación e tomar as medidas desde o goberno oportunas para equilibrar os ingresos cos gastos. Eso xa o deixo a elección do goberno, pero eu diría, aconsellos que lean profundamente ese tal, que se deixen aconsellar neste caso polo secretario interventor e incluso que lle pidan consello para ver cales serían as medidas máis axeitadas para levar a cabo. Nós evidentemente vamos a votar a favor da modificación porque entendemos que é necesaria e non facelo así sería complicarle a vida ao Concello, pero máis que nada a xente que traballa para o Concello e que depende tamén desas facturas e deses cartos, non? Moi ben, agradezcolle o voto, quero contestarlle a ele, se todo. Pero a estabilidade, efectivamente, a estabilidade orzamentaria, Marcos xa me leva avisando, sobre vamos falado, pero hasta ahora non se incurriu nela porque desde o 2020 se levantaron as normas polo COVID. Se non Fisterras hubiera estado, pois probablemente desde o 2022 en eso non recoñece. Pero temos que seguir adiante, si temos que facer un plan, pois farémoslo. Hai concellos que o fan, é así, non debemos ter medo a eso. Nos temos que dar salida ás necesidades do concello. Que hai que facer un plan, pois xa se fará. Igualmente que asumimos cousas que hai que ir para adiante. A ver, o plan económico financiero é unha situación excepcional. Vale, non é a facer un plan cada ano porque resulta que estamos en déficit. É unha situación excepcional que te obligan a facer un momento determinado, bueno, para as circunstancias que sean. E faise. Pero, o que che din é que tomes as medidas para que non o tenhas que volver a facer. Eso é o que digo, vale? Exactamente. Quero dicir, agora tocarame a mí porque son paralizadas esas medidas fiscais polo COVID e levantáronse xusto este ano. Pero bueno, Nós xa tivemos un ao principio de todo. O que pasa é que tomamos despois as medidas para non ter máis. É así, claro, como hai que facer. Tomar as medidas, pero non vamos a dicir, non, aquí paramos de gastar e aí en Fisterra non se vai nada máis. Non, hai que ir para adiante, loitar e logo facer un plan financiero que nos pode axudar, claro que sí, a levar adiante. Eu non dixen que parara de gastar, Non. Eu agradecille o sentido do seu voto, pero que queres de eso. Teresa. Bueno, por non ser repetitiva, tampouco non vou a... Como xa na xunta informativa o Teneraxa dou o seu voto favorable, pois o único nada, seguir co voto favorable nesse sentido, porque ademais, o que decía o portavoz do PSOE, xa nos gobernos anteriores tamén fixemos o mesmo, e, por tanto, non ten sentido que se vote en contra. José Manuel, por favor, José Manuel, falcatuadas, por que di eso? Por que di eso, en alto? Non, xa fixemos o que... Non, xa fixemos modificacións de crédito. Usted esa palabra é desafortunada moito. Pois, sí, pois acepto as disculpas. Estamos nun pleno, non estamos no bar. Procedemos entonces a votar, se vos parece. Votos a favor? 5. Votos en contra? 6.
Non se aproba pois a modificación de crédito, non hai nada máis que decir. Seguimos pois. Proposta da aprobación do reformado do proxecto técnico para a rehabilitación do Polideportivo Municipal de Fisterra. Vale, aquí temos, bueno, o Polideportivo, tuvemos que facer un modificado porque quedouse corto este, non? Entonces, estaba o proxecto era para decir que o orzamento de execución foi de 236.242 euros máis IVA, finalmente hubo un incremento dun 20% de obra. Entonces, bueno, o que traemos aquí, xa foi falado tamén na comisión, entonces, pon a ler a proposta. Visto o documento reformado do proxecto técnico para a rehabilitación do Polideportivo Municipal de Fisterra, asinado en data 7 de 8 de 2024 polo arquitecto Alfonso Botana Castelo, colexiado número 2405, por importe total de orzamento de contrato de 408.198,62 euros, visto o requerimento de emenda de documentación da Diputación Provincial da Coruña de data 16 de 9 de 2024, polo que se require ao Concello de Fisterra a que complete a documentación xustificativa presentada co acordo de aprobación do novo proxecto asinado en agosto de 2024 polo arquitecto Alfonso Botana Castelo, colexiado número 2405, unha vez consta no expediente informe favorable de supervisión do proxecto emitido polo Servizo de Asistencia Técnica a Municipios, visto o informe de Secretaría de Intervención de data 25 de setembro de 2024, obrando no expediente, esta alcaldía propón ao Pleno da Corporación, primeiro, aprobar o documento reformado do proxecto técnico para a rehabilitación do Polideportivo Municipal de Fisterra, asinado en data de 7 de 8 de 2024 polo arquitecto Alfonso Botana Castelo, colexiado número 2405, por importe total de orzamento de contrata de 408.198,62 euros. Segundo, remitir certificado deste acordo á excelentísima Diputación Provincial da Coruña para o seu coñecemento e demais efectos. Alguna intervención, queredes? Procedemos pois a votación. Votos a favor? En contra? Abstencións? Ahora vamos as mocións, que son as mocións, temos tres mocións, as tres as presenta a concelleira do Benegal, Teresa Fernández Martínez. Vamos ca primeira moción, que é a moción para o rexeitamento da subida do canon de Sogama e por un novo modelo de xestión de residuos. Teresa, te la palabra. Dona Teresa Fernández Martínez, portavoz do Benegal, Concello de Fisterra, a ver da legislación vixente, presenta para o seu debate no Pleno da Corporación Municipal a seguinte moción. O anuncio da Xunta de Galicia no incremento do canon de Sogama para 2025, logo da suba xa aprobada en xullo de 2024, suporía un incremento acumulado de máis do 60% do canon, tipo pasaría dos 68 euros tonelada da primeira metade de 2024, coa bonificación do 15% máis de 100 concellos pagaban 56 euros, aos 108 euros en 2025. Un auténtico sabrazo e un atraco que merece unha resposta contundente por parte dos concellos. No outono de 2022, a Xunta incluíu no borrador de orzamentos para 2023 a supresión da bonificación do 10% do canon para aqueles concellos que implantasen a recollida separada dos biorresiduos e repercutisen a bonificación dos recibos que paga a veciñanza. Logo dun rexeitamento xeneralizado en vésperas das municipais, Rueda anunciou no Parlamento o incremento da bonificación ata o 15% nos concellos con recollidas separadas e biorresiduos e quinto colector ou colector marrón, medida que se comezou a aplicar no ano 2023. A mediados do ano de 2024, a Xunta elimina a bonificación e incrementa o canon nun 30% dos 68 aos 88 euros por tonelada,
Os concellos con bonificación do 15% pagaban 56 euros por tonelada. E agora anuncia un novo taxazo para 2025 que levaría a factura até os 108 euros. Supónse que a medida se tramitará na Lei de Acompañamento dos Orzamentos de 2025. Desde o BNG consideramos que este incremento unilateral desproporcionado é elusivo do canon aos concellos e consecuencia do fracaso estrepitoso do sistema SOGAMA baseado en solucións finalistas como a incineración e o depósito en vertedoiro, penalizados pola normativa europea de residuos. A Xunta xustifica a necesidade deste incremento polo desfase nas contas de SOGAMA, como consecuencia de decisións do Goberno Central que tiveron unha repercusión do 21,3 millóns de euros nas contas da empresa en 2023. Aínda que a Xunta procura excusas e justificacións externas, a causa do desfase económico de SOGAMA e dos seus números vermellos é a ineficiencia e o elevado custo do transporte, a xestión centralizada e a incineración de residuos e, sobre todo, o erro que supón optar en exclusiva pola opción absolutamente superada da incineración. O modelo de SOGAMA é obsoleto, centralizado e antiecolóxico, como demostra o feito de que Galicia se sitúe a cola en reciclaxe, lonxe aínda dos criterios que marca Europa, pois a porcentaxe de reciclaxe en SOGAMA no 2020 foi do 21%, cando a Unión Europea marcaba case o 50%. Somos a segunda peor comunidade do Estado en cifras de reciclaxe, xa que o propio plan da Xunta prorrogado ata 2022 establecía a necesidade de tratar mediante compostaxe 245.000 toneladas, cando a cifra oficial en 2022 apunta a que só se chegou ás 3.000. En lugar de abrir un debate sobre a cuestión dos residuos e introducir cambios no sistema de xestión para adaptado ás exixencias da Directiva Marco de Residuos, a Xunta opta por facerlle pagar aos concellos o fracaso dun sistema centralizado obsoleto, moi custoso e antiecolóxico. A Xunta opta pola solución fácil dun novo sablazo aos concellos, seguindo coa súa especialidade de buscar culpables en lugar de propoñer solucións. O novo taxazo anunciado para 2025, que levará ao canon de 108 euros por tonelada, o que supón un incremento total de máis do 60% de media en poucos meses. O incremento é maior para os máis de 100 concellos que pagaban un canon bonificado de 56 euros por tonelada a cambio de implantar a recollida separada dos biorresiduos. Para evitar esas perniciosas consecuencias para o Concello, o Grupo Municipal do BNG propón ao resto da corporación a adopción do seguinte acordo. Rexeitamento aos taxazos de SOGAMA, o aprobado en xullo e o anunciado para 2025 que a Xunta de Galiza pretende aprobar. Instar a enxir unha política de residuos primando e incentivando a recollida selectiva, a reutilización e reciclaxe fronte ao custoso e antiecolóxico sistema SOGAMA baseado na incineración. Solicitar a creación dunha comisión de traballo entre SOGAMA, as Consellerías de Medio Ambiente, Facenda e a FEGAM para determinar as condicións do canon para o ano 2025 antes da aprobación do proxecto de orzamentos da Comunidade Autónoma para ese ano e debater sobre o cambio de modelo de xestión de residuos en Galiza, incluindo o debate sobre a fórmula que permita a cada concello, con independencia da súa dimensión, acceder á reducción do canon e valorando para a aplicación desa reducción o compromiso de cada concello na aplicación da compostaxe individual ou comunitaria, ou financiando modelos de xestión alternativos nos que se debe primar o tratamento de proximidade dos biorresiduos con sistemas de compostaxe domiciliaria e comunitaria. Bueno, non vou a argumentar moito máis, porque ademais hai outras dúas mocións, son un pouco longas, entón, bueno, esperar que opinan os portavoces, en todo caso, nada. Intervencións? Sí. Bueno, o canon de SOGAMA incrementase, non, pero incrementase por uns motivos, o sea, non é unha empresa pública, os motivos pois son o imposto á incineración, imposto estatal sobre o vertido e imposto estatal sobre a produción de enerxía.
ademais da orde ministerial que elimina a retribución que recibía pola planta termoeléctrica de Cerceda. Todo isto fai que Sogama caese nun sobrecusto de 30 millóns de euros por tonelada. Malia este sobrecusto, motivado por estes factores, pois a Xunta de Galicia fixo que de media se conxelara, non? E quedasen estancados nos 66 euros por tonelada, igualando os precios do ano 2023 para os municipios. A maiores hai que dicir que sigue sendo Sogama máis barata que, por exemplo, os concellos da Mancomunidade de Barbanza ou da planta de Nostia, non? Entón, todo isto fixo que, para que non siga caendo en pérdidas, Sogama tuvese que incrementar o canon, pero que a Xunta de Galicia vai a seguir, digamos, de media conxelando este canon. Esta é a explicación, iso é o que nos pensamos, iso é o que... Eso hai que verlo. Os factores que motivan este sobrecusto non se incrementa para que gane máis, simplemente está nunha situación de pérdidas derivado por isto, entón que se vai subir o canon e a Xunta de Galicia vai facer que non se incremente o canon de media hasta estes custos, tendo en conta que Sogama sigue sendo máis barata que Nostián e que a Mancomunidade do Garraf. Bueno, nós seguimos dicindo que son justificacións externas, sobre todo a causa do desfase económico de Sogama, está claro. E, bueno, non sabemos en que se vai a basar, que vai a pagar a Xunta. Vostede na moción que presentou ponía que era motivado por factores estatais. Os factores estatais dixen, non sei, cales son. Alguna intervención máis? Sí, bueno, a nós desde a Alternativa dos Veciños estamos de acordo coa moción, parecenos un sobrecosto excesivo, difícil de asumir por parte do Concello e vamos a votar favorablemente. Bueno, nós tamén vamos votar favorablemente porque, nos vimos presentando desde fai uns meses tamén unha moción parecidas a estas, reclamando o mismo en todos os concellos de Galicia, non? Entonces, estamos de acordo co que é o fundamental desta cuestión, que nós pensamos que non é outro que isto ven de que levamos demasiado tempo apostando por un modelo de tratamento de residuos co cal Europa, pois, xa non leva tempo dicindo que non está de acordo. Entonces, claro, de aí veñen este sobrecostes, non? Entonces, nos entendemos que o modelo hai que cambiar e, como ven a moción, habrá que sentarse, pero sobre todo habrá que sentarse cos municipios CAFEA para ver como se pode tratar esta cuestión e non de golpe e porrazo dicir aos concellos, aí vai iso e agora pasade os vecinos, porque iso é outra, non é que o que iramos pasar ou non é o que iramos pasar, é que temos a obligación de pasar. Si non, o concello está incurrindo nunha irregularidade. Entonces, quen vai a pagar ao final isto? Pois os municipios, non? Entonces, nos entendemos que isto hai que estudiarlo moito máis detenidamente, poñerlo encima da mesa, ver cal é o modelo que temos que seguir, e a partir de aí sí que se podrían tomar decisións, pero consensuadas, non? Procedemos pois a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada. Empate, ROF, e volver a votar, decidindo en caso de empate o voto de calidad. Procedemos a votar outra vez, porque hai empate. O que? Nunca pasou O que? en caso de empate.
Bueno, procedemos a votar. Votos a favor? Votos en contra? Abstención? Pois queda aprobado por voto de calidade. Sí que se aprobamos máis veces por voto de calidade. Sí. Sin facer doble votación. Non sei que ten unha comisión de goberno. Hai unha comisión de goberno. Procedemos ca seguinte moción. Presenta tamén a concelleira do BNG. Moción solicitando a condena do xenocidio en Gaza e a ocupación de Palestina. De la palabra, Teresa. Bueno, vou a pasar xa o encabezamento porque é o mismo. Vou a pasar a exposición de motivos. Desde o Grupo Municipal do BNG vemos con grande preocupación a grave situación que se está vivindo na Palestina e creemos que compartimos estes sentimentos con a maioría da veciñanza, sendo o Concello a institución máis próxima ao sentir da cidadanía. Consideramos imprescindible que o Concello de Fisterra faga súa esta preocupación e as demandas do sentir popular que denuncia a grave vulneración do dereito internacional e os crimes de guerra que día a día e ano tras ano está a cometer o Estado de Israel. O povo palestino está a sufrir unha agresión brutal e inhumana non só desde o 7 de outubro, senón desde hai máis de 76 anos. O Estado de Israel leva décadas de ocupación ilegal dos territorios palestinos e utiliza a forma militar e violencia para impor a súa presenza e manter un réximen de apartheid na Palestina. Os terribles ataques de bombardeos en Gaza deixan máis de 41.000 vítimas mortais, milleiros de persoas desaparecidas e feridas, que non teñen posibilidade de atención médica. Unhas cifras terribles que aumentan co paso dos días. A destrucción dos fogares da maioría da poboación de Gaza, o derrubamento de infraestructuras civis, sen respetar nin escolas nin hospitais. Está a provocar o desplazamento forzado de centos de milleiros de habitantes da faixa cara ás chamadas zonas seguras, nas que tampouco se respeta a poboación civil. Os cortes de suministración e o peche total das fronteiras baixo o control de Israel teñen como consecuencia unha grave desnutrición e fame, especialmente nos máis vulnerables, e a morte de persoas enfermas e feridas que non teñen acceso a medicamentos nin atención médica, situación que denuncian organizacións internacionais como a OMS, a Cruz Vermella, a Media Lúa Vermella e os Médicos Sen Fronteiras, a OMS, a Organización Mundial da Saúde. Na Palestina ocupada é preocupante a escalada de violencia e do roubo de terras para asentamentos ilegais. Desde outubro de 2023, máis de 652 palestinas foron asasinadas fora de Gaza, incluindo 150 menores, milleiros de persoas desplazadas pola violencia, a ocupación e o roubo das súas propiedades e máis de 12.000 persoas detidas en prisións israelíes sen cargos nin xuicios. O pasado 18 de setembro, a Asamblea Xeral da ONU adoptou por abafante maioría unha resolución para exixir a fin da ocupación dos territorios palestinos. Esta resolución pide a Israel que poña fin sen demora a súa presenza ilegal nos territorios palestinos ocupados, incluído Xerusalén Este. Exixe ademais a Israel que devolva as terras roubadas á poboación palestina, permita o retorno ás persoas desplazadas e proceda a reparar os danificados e piden, ademais, a comunidade internacional que non recoñeza as consecuencias territoriais, legais nin demográficas da ocupación do territorio palestino. Por todo isto, en defensa dos dereitos humanos, dos que toda persoa e pobo debe gozar, o Grupo Municipal do BNG propón á Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, condenar e rexeitar as accións militares do Estado de Israel tanto na faixa de Gaza como no resto de territorios palestinos, o que supón unha grave violación do dereito internacional e solicitar a detención inmediata das agresións e a total retirada das tropas de ocupación e das colonias ilegais na Palestina. 2. Instar ao Goberno Municipal a apoiar e difundir por todos os medios ao seu alcance a mobilización nacional de apoio ao povo palestino do 6 de outubro en Compostela. 3. Amosar o respeto pleno ao dereito de soberanía da Palestina e da súa integridade territorial. 4. Manifestar a total solidaridade do Concello de Fisterra con Palestina e co seu povo, lamentando a perda de milleiros de vidas e transmitir o profundo pesar polo padecemento da súa poboación.
5. Instar a Unión Europea a dar o apoio humanitario necesario ao pobo palestino, así como a intensificación da axuda humanitaria e de emerxencia. 6. Instar a Unión Europea, o Estado español e o Goberno da Xunta de Galiza a coordinarse para acoller nas mellores condicións as persoas refugiadas e a comprometerse coa atención sociosanitaria das crianzas palestinas en grave situación de vulnerabilidade e a rotura de relacións diplomáticas e de acordos académicos e comerciais co Estado de Israel. 7. Solicitar á Unión Europea un maior esforzo para impulsar unha desescalada da ocupación e da violencia a través de relacións diplomáticas e do respeto do dereito internacional. 8. Instar ao Goberno municipal a comprometerse a non acoller ningún evento de carácter deportivo, cultural ou de outra índole con asociacións ou organizacións sionistas, adheríndose á convocatoria de boicot económico a Israel e comprometéndose a non mercar produtos de orixe israelí nin realizar contratacións con empresas do Estado sionista. 9. A Corporación Municipal do Concello de Fisterra recoñece o Estado palestino o seu territorio íntegro entre o río Xordán e o mar Mediterráneo. Nada máis, todos os portavoces xa teñen tamén as mocións, xa coñecen o contido delas, por tanto, non vou a decir nada máis, é solamente escutar aos portavoces, pero se queren Final, intervencións. Este é un tema delicado, complicado. Dende o Grupo Popular estamos, como non pode ser de outra forma, en contra de calquer tipo de violencia, de conflitos deste tipo. Entón, claro, nos pensamos, igual que todos que estamos aquí seguro, que hai outro tipo de formas para chegar a unha solución. Hai unha autoridade internacional que está mediando, hai unhas redes internacionales as cales se xogan e non se deben vulnerar, entón hai unha autoridade internacional que é o que máis debe adoptar algún tipo de solución ou mediar ou poner fin definitivamente a esta situación. Sí, desde a Alternativa dos Vecinos, pues igualmente vamos a apoiar esta moción. Tampouco vamos a entrar en valorar moito porque evidentemente pues, o que decía Teresa na moción e Luís na súa exposición, as guerras ninguén está de acordo con elas, as invasións tampouco, bueno, non estamos de acordo co que está pasando neste momento. E vamos a votar a favor desde a Alternativa dos Vecinos. Bueno, nós estamos de acordo evidentemente que a exposición de motivos porque é suficientemente clara e hoxe en día todo o mundo está enterado do que está pasando, non? Ahora ben, son cousas que a nivel municipal pois quedan un pouquinho grandes, non? E ademais, estando de acordo con todo o que pon na exposición de motivos, pois, sin embargo, cas conclusións e cas resolucións que se pretenden aprobar non estamos de acordo con todas, evidentemente, con unhas sí e con outras non. Porque, por exemplo, o do territorio, o que non podemos é solucionar un problema creando outro, non? É dicir, xa hai moitos anos que se adoptou un acordo na ONU, é verdad que Israel nunca lle fixo caso a ese acordo, e que é o pensar mayoritario no que é o panorama internacional sobre unha posible solución a ese conflito que leva tantos anos, que non é outra que a creación de dous estados. Nós entendemos, e ademais, o noso goberno apoia tamén esa solución, se fora viable, entón nós estamos de acordo con o noso goberno tamén aí neso, non? Entón, claro, a solución que se propón aí, que é outra totalmente ao contrario do que está facendo os israelíes, pois agora facen os palestinos, pois podería estar moi ben, pero é que é poñernos en cuestións que poñelas encima da mesa é querer non solucionar, non? Porque
xa sabemos que é inviable, se pedimos cosas que son imposibles, pois son imposibles. Non conseguimos o dos dous estados, pois imagínate se os mandamos todos afora, non? Nós estamos todos de acordo en que é verdade, é dicir, os xudíos aí chegaron porque os mandou Dios, que é curioso, non? Que os mandou Dios a ocupar un territorio que non era deles, e fixeronlle caso, non? O conto é que, con ese mandato divino, con ese decreto, que non é da alcaldesa, que é de Dios, chegaron ali con ese decreto e dixeron este territorio é noso, e os que estaban ali había que mandarlos para fora, non? É realmente curioso, o sea, desde aquela, pois aí está pelexando, non? Nós entendemos todas, evidentemente, todas as cousas que se din na moción, porque son verdad, pero tamén é verdad que non nos podemos poñer a pretender tomar resolucións que non teñen sentido, porque non as vamos a conseguir nunca, non? Entonces, quizás deberíamos ser menos concretos, ou mellor, a hora de decir o que temos que facer, ou que llevamos a decir nós á Unión Europea desde aquí, desde o Concello de Fisterra, non? O que teñen que facer cando realmente a Unión Europea pois xa leva bastante tempo tamén intentando ter unha postura que ao mellor sean capaces de consensuarla entre todos, que nin siquiera eso é demasiado fácil, non? Como para decir vamos boicotear produtos xudíos ou o que sea, non? A ver, non é esa a solución. Queda moi ben como dereito ao pataleo, pero non é esa a solución, non? Nós imos apoiar a moción no sentido de que realmente o que se plantea é certo, non? Pero facendo esa salvedade, é dicir, cando presentemos mocións, presentemos cousas que podamos acordar, pero non presentemos cousas que vámonos un pouco por os terrenos de dúbida e dicimos auténticas, desde o noso punto de vista, barbaridades. Nós, o que sí estamos de acordo é o que está facendo ahora mismo o noso goberno, que ademais pensamos, non? Que é unha posición bastante crítica co goberno de Israel, que incluso os señores do Partido Popular lle teñen criticado ao noso presidente certas posturas por medo a represalias do que é o goberno israelí, pero, sin embargo, mantémonos nesa postura, que vai bastante nesa línea, non? Pero, bueno, sin ser tan extremista, non? Procedemos pois á votación. Non, eu quería decir algo. Digo que, contestando un pouco ao portavoz do PSOE, penso que todo tipo de movilización, todo tipo de apoio é importante, sea desde os concellos, sea en concentracións. Nós levamos casi un ano a facer agora concentrándonos a nivel comarcal, tamén hai manifestacións a nivel nacional, en Santiago, feito un domingo vai haber unha gran manifestación, esperamos, e penso que calquer cousa que se poda facer, sea desde onde sea, desde as casas, desde todo o apoio que se poda ter neste sentido, que é importante. Por eso, toda esta exposición de motivos e esta petición de acordos que se fagan. Procedemos pois á votación. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada pois a moción. Continuamos ca seguinte moción, que é a moción para exixir ao Goberno galego a licitación e execución inmediata das obras de autovía AG55 da Costa da Morte, e ten a palabra Teresa Fernández. Bueno, xa creo que no pleno anterior ordinario tamén presentaron unha, pero esta acerca o vídeo. xa non me acordaba. Sí, para mí. Nada, estaba dicindo que xa presentáramos outra moción, creo que foi no pleno anterior, no ordinario, sobre este tema. O que pasa que, bueno, agora como hai cambios, e pois agora presentamos de novo outra moción, e neste caso é para a execución inmediata das obras da autovía G55 da Costa da Morte. A exposición de motivos. A Costa da Morte leva moitos anos esperando
a que as administracións executen unha autovía que foi prometida por activa e por pasiva en cada unha das eleccións que se sucederon dende o ano 2003, ano no que se anunciou a súa construción, a raíz do afundimento do que lixo prestige e da desastrosa xestión polos gobernos da época, ao incluirse xunto con outras infraestructuras no famoso Plan Galiza. Despois de 6 anos de parálise do proxecto de abandono nos estantes da Axencia Galega de Infraestructuras e sen que se tramitara a licitación dos contratos de obra dos tramos pendentes do Plan MOVE, Plan de Mobilidade e Ordenación Viaria Estratégica 2009-2015, aprobado pola propia Xunta e polo Goberno que hoxe segue a dirixila, aparecen novidades nunha crónica que o Partido Popular empeñase en que sexa negra para os intereses da nosa comarca. Neste mes, con motivo das iniciativas presentadas polo BNG no Parlamento Galego, interesándose polo remate das obras da autovía G55, anunciouse por deputados do Partido Popular que a Xunta non ten intención de rematar este ano a autovía G55, nin de licitar os tramos que faltan por executar, nin intención de executala como tal, senón que pretenden, non se sabe cando, sustituíla por un corredor de un só carril por sentido. A conselleira afirmou en sede parlamentar que tiñan preparado e xa sometido a información pública, non se sabe onde, un proxecto dun tramo de 5 km entre Salto e Cal, no concello de Vimianzo. Estes cambios da Xunta os proclaman unha vez finalizadas as eleccións galegas e despois de prometer nas mesmas que ían rematar as obras da autovía fiscal. O enésimo engano da Xunta gobernada polo PP á Costa da Morte é evidente, e os anuncios, manifestacións e declaracións de dirigentes da Administración Galega e de representantes políticos na comarca están nos anuarios e nas hemerotecas a respecto deste proxecto da autovía G55 que leva esperando xa 21 anos a ser finalizada. A día de hoxe non existe ningún pronunciamento político do Partido Popular da comarca sobre a intención da Xunta de provocar un novo agravio á Costa da Morte, cuxa veciñanza non recibe o mesmo trato en investimentos de infraestructuras que si se realizan noutras zonas do noso país. O BNG considera que non se pode dar nin un paso atrás na planificación inicial nin respecto da autovía, nin das conexións entre Bardoi SC e co Porto de Brens, todas elas incorporadas no Plan MOVE, aprobado polo propio PP no ano 2010. A Costa da Morte non pode permanecer inmóvil e tragar cunha nova afronta da Xunta de Galiza a nosa comarca, como se nada ocorrese, e menos cando se trata dunha infraestructura fundamental e vital para o desenvolvemento económico, para as comunicacións e para o transporte da bisbarra, necesaria tanto para conectar os parques empresariais e facelos máis atractivos e competitivos como para facer máis seguras as estradas nos desplazamentos en vehículos da veciñanza. Ante este escenario terrible para os intereses da comarca, o Bloque Nacionalista Galego, entre outras medidas, convoca a todos os veciños e veciñas da Costa da Morte, a todas as asociacións e a todos os partidos políticos a participar nunha andaina da dignidade o día 26 de outubro entre C e Berdoias para reivindicar que comecen xa as obras da autovía e para deixar ben claro que non imos tragar un corredor da morte. Por todo o exposto, precisamos e demandamos o apoio de todos os concelleiros e concelleiras da Costa da Morte para exixirlle ao Goberno da Xunta de Galiza no marco das súas competencias as seguintes reivindicacións pelo que o Pleno desta Corporación acorda. Primeiro, de demandar a Xunta de Galiza o remate da autovía G55 e a conexión da mesma ao Porto de Brens, tal como se proxectou inicialmente no Plan MOVE e tamén co polígono industrial de Vimianzo. E dous, apoiar a andaina do día 26 de outubro para exixir a execución inmediata do tramo de autovía entre Salto e Berdoias. Bueno, xa conhecedes o tema, así que agora vamos a poñer o corredor e se acaso ao mellor... O corredor en Fisterra é un pasillo, Sí. Non sei o que tens que facer. Intervencións, pois? Sí, bueno, nos xa votamos algo similar, hai cousas na moción que, bueno, é verdade, pero xa votamos no último pleno ordinario, xa nos manifestamos a favor, nos entendemos que o fondo da moción é que se realice este proxecto que estaba comprometido pola Xunta de Galicia. Entonces, como entendemos que a moción en ese sentido, e tamén queremos, lóxicamente, é unha infraestructura totalmente necesaria para o desenvolvemento económico, para vertebrar o territorio, para todo, pues vamos a
votar a favor. Bueno, pois nós desde a Alternativa dos Veciños de Fisterra tamén apoiamos a moción do BNG, estamos de acordo ca exposición do PP. Bueno, a ver quen a pode acabar, a ver se fixéramos 3 kilómetros ao ano xa estaría acabada, pero hasta agora non fomos capaces nem de facer eso. A ver se a partir de agora o goberno galego, bueno, se acorda da Costa da Morte e acaba esta autovía que tanta falta nos fai. Vamos a votar a favor desta moción. Bueno, a ver, non cambia nada. Prácticamente a moción, único que está o plan aí polo medio, non? Entonces, sobra falar desta cuestión. O que sí, como antes, hai que ter cuidado no que se mete nos acordos, non? Porque está moi ben, apoiamos todos que se faga autovía e todo tal, pero é que apoiedes a manifestación que vamos a facer o bloque. A ver, Bueno, é unha cuestión, podíades apoiar aquelas manifestacións que se fajan, porque cada un facerá reivindicacións pois da maneira que queira. Nós podemos facer de unha maneira, vos de outra, aqueles de outra, aqueles de outra, non? Entonces, por eso que as mocións é unha cuestión que nós entendemos e que vamos vendo a medida que as vamos leendo aquí, adoecen un pouco de teñen unha exposición de motivos moi boa, pero despois a hora de acordar, ao final hai que tragar con cousas, non? E para que? Non hai necesidade. Pero bueno, vamos a apoiar igualmente. Bueno, unha petición que se fai, Pero está fora. de apoio. Sí, pero está fora de lugar, a petición está fora de lugar. Claro, evidentemente. Se o solicitar o PSOE é o mellor. Non facemos. Nós, Non facemos. é que vos Nós non vos manifestades por nada. Nós manifestámonos, pero non lle diximos a ninguén que veña a nosa manifestación. É un ben para todo o mundo, pois, se a presenta o BNG, o normal é que e fai un andairo, unha concentración, igual que para o de Palestina. Nós cando temos unha concentración é aberta para todo o mundo. Vamos facer unha... É o mellor, eu vou. Vale, é unha cuestión. Ahora, de tener unha moción, pois teño que apoiar a tua manifestación, pois non me parece de recibo, realmente. Pero bueno, ponse a apoiar igual. Moi ben, procedemos pois a votación. Votos a favor? Quería contestar que non pide a palabra, pero está tirando coxas. Sí. O bloque traba, o bloque fai política. E outros son que están sentados no sillón solamente para cobrar a... Señora alcaldesa, pero que a corporación apoia a manifestación do BNG, aunque é un pouco forte. Bueno, pois, como xa sei que non diceis, pois xa non apoiamos. Por supuesto, non. Claro. Cuando vos por medio, non. Procedemos pois a... Non hai de que, cando con educación se pide a palabra, pois, dona. Procedemos pois a votación, se os parece. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Aprobada pois por unanimidade, pois. Vale, continuamos co punto seguinte. Dentro da actividade de control, o secretario interventor xa vos pasou as resolucións ditadas pola alcaldía para o vosso coñecemento, as contrarias que teñan reparos. Non sei se isto simplemente don conta, non sei se tedes algo que decir ao respecto. Doi cuenta. Robos e preguntas. Aquí. Algún robo? Pois vale. Si, e máis isto non sei se facer un robo ou preguntar por... Levamos ca rúa Federico Ávila 3, 4, 5 anos en canto tempo xa está totalmente destrozada, pasou o verán así. Como está iso? Está adxudicada a Mantido SL, non, Marcos? Non. A que? A función. Está na mesa de contratación, están valorados por
Igual a 10 temas decir cal era a mellor proposta. O sea, xa se sabe cal Estamos é. neste. Mañana Ainda non está a comisión. estamos neso. Estamos tan neso, Porque estamos digan. entre onte, mañana, estamos... Sí, conteste. Bueno, contesto porque está na mesa simplemente. Federico Ávila, decía hoy Mantido adxudicouselle Camiño de Inso. Federico Ávila fixose ante unha mesa, mandouse a valoración do técnico para que dé a puntuación de cada empresa. Na próxima propoñerase xa un... Pero xa se sabe que é un Mantido. Non, Mantido era Camiño de Inso. Equivocaste, pero... Sí, eso foi un erro. Federico Ávila ahora mismo onte enviouse o técnico e as puntuacións para a valoración, o técnico valorará e na próxima mesa propoñerase unha empresa a quen adxudicarse. Eu creo que esta hora, se todo vai ben, podría empezarse entre 2 e 3 meses, quizás. É que é unha vergonza. Empezar a obra, O estado no que está, de arriba a baixo, unha vergonza. Sí. Ou a impresión que causa na xente de fora. Estou totalmente de acordo con isto. O próximo verano xa non estaremos así. No verano ainda é un Cristo. Vale. Mira, por que razón había tirados uns libros nun colector do lixo co selo da biblioteca municipal? En que Non tedes constancia deso? Non, en que colector? Houve xente que incluso, antes de estar tirados, pues claro, colleu os levamos para casa, pero eran moitos libros. En que colector era? Eu sen calera, No, mediante de Lorelai. Eso miron de Covirán. De Covirán. Pois non sabemos. Primeiro non se coloca Sí, non sabemos. Pois o mellor Pero non era ningún, nin dous, nin tres, eran lotes e lotes. Eran lotes, sí. Pois Con selo, con eu, xente que levou, o sea que a xente tamén non sabe, porque ao final todo se... Non sabedes? Non teño... É a primeira noticia. Además había libros que, por lo que me comentaron, non os vi, que eran, bueno, bastante... non eran daquela vez, digamos, que eran bastante atuais. Pois non teño. Deberían estar nunha casa, desde o Concello ou desde a biblioteca. O selo tiene a biblioteca municipal, Pero Non, nós non temos orden de tirar libro ningún e os da biblioteca, os voluntarios que están na biblioteca non quitarían nada sin decirlo. Bueno, eu digo, por alguén nos puxo, algo tuvo que haber para que aparecen ali. Sí, non sei. É a primeira noticia que temos. Vale, con respecto ao polideportivo municipal, vanse cambiar, además do tema da estrutura e todo que acabamos de tratar, vanse cambiar vestuarios, equipamento deportivo, todo isto. Sí, xa fixemos o proxecto. temos unha memoria Presentamos. Temos unha memoria para reformar, barra mellorar as gradas, os vestuarios e a pista. Bueno, é unha actuación costosa, creo así de memoria, falo de algo como 125.000 euros. Estamos falando ca Deputación a ver se podemos conseguir unha axuda. A pista non era que dixestes dos plenos que estaba ben, que limpando xa estaba. Ahora mismo non podemos facer ninguna actuación sobre ela. A pista non está ben para pasar. Pero habría que mellorala, nós non temos o diñeiro ahora mismo para facer esa reforma do pabellón, entonces estamos en busca dunha axuda e temos a memoria para poder conseguir. A instalación de agua e todo isto tamén está moi deficiente. De agua, O sea, tío, a agua do pabellón sale con sale un color, eu penso que eso tamén habría que cambiar, non? sí, porque na reforma van tamén os baños, grifería, todo. Vale. E saiu hoxe tamén o programa de actividades deportivas, non, do Concello. Pero hai algunhas actividades que teñen, o sea, empezan en outubro, o 15 de outubro, se non é 15 ou 14. 14 de outubro e rematan en decembro. Son 45 minutos a semana, son 4 clases, quitando... Sí. Eso que... Porque queremos aproveitar o técnico, a contratación do
técnico que temos para facer unha actividade de 3 Na meses. mediación educativa ten, por Sí. exemplo. Sí. Pero eso Xa, pero é moi insuficiente, non? bueno, pero é un extra, sí, é un extra para aproveitar a contratación deste rapaz técnico. Entonces facemos ese curso de 3 meses. Pero bueno, non sei que vos atrevedes a pedir. Era porque comenta eso. Comento porque polo que acabades de facer, que a modificación de código, Empezamos xa logo, non? aquí xa Vale. Probablemente escribirás algo tamén na red social. Bueno, o que ti queres. onde eso sempre. Claro. O que eu quero, non vou a escribir o que quere usted. No. Eso xa Pero xa por lo menos, fai usted. por lo menos diga a verdade. Que máis? Mira. Sobre todo na zona interior do... sobre todo na zona da vila, no centro, no campo, todo por aí. As arquetas están super empachadas. Sí, xa o vimos, estamos... Bueno, hoxe creo que andamos por ali ademais, sí. Aí creo que había que actuar tamén. Sí. De acordo que sí. Nada máis, non ten nada máis. Gracias. Moi ben. Alguna intervención máis? Sí. Vou me repetir. Non pasa nada. Sabemos que temos a documentación xa para traer a Sí. pleno, PEPRI, en plan Sí. modificación puntual. Temos todo a punto. Penso que faremos un pleno extraordinario con estes puntos, vale? Bueno, alegro. Sí. Por fin, Sí. eso listo. Non deu tempo porque bueno, nós temos que tamén facer os nosos informes desde Normal. Secretaría de Intervención, pero si temos Entendo todo perfectamente. Moi ben. Non hai que explicar nada. Gracias a nos toda o interesante que está a documentación Sí. toda a lista e que se pode facer o trámite para traernos aquí, non? moi ben. Xa sabemos onde se vai facer o novo centro de saúde. Aí eu a intervir despois para xa contesto. Bueno, tuvemos a visita o día 30 de setembro, tuvemos a visita da subdirectora de investimentos do SERC, a Belén Suárez Masó. Entonces, bueno, recorremos o centro médico actual, o inmoble e todo, porque a opción que a nos máis nos gusta, que é a planta baixa e a planta primeira do edificio actual, pois ela descartou a planta baixa totalmente. A planta baixa dixo que era insalubre, que ela non iba a informar favorablemente, que xa non a iba a contemplar, o sea, que eso que non. Pero que sí, a planta na que están é máis a inferior, que ten ventilación natural, todo, bueno, xa non descartou, ponendo, vai a valorar con un ascensor exterior polo hueco da dereita onde están aquelas escaleiras sin sentido que non teñen pasamanos nin nada. Pois por ali que se podría poñer un ascensor que unira todo o edificio e fixera accesible ese inmueble. Eso foi o que dixo daqui, o sea, a planta baixa temos que descartala. Dixo que bueno, non lle viu, non viu nin con ventilación artificial, ali dixo que non se podía traballar, sequera que moito menos ter pacientes enfermos, nada. Pero bueno, quedaron esas dúas. E logo vamos a San Roque, pois é unha parcela que cumple aos aparcamentos, pero bueno, é unha parcela. Ela dixo que iba a valorar, eu se lle expliquei que San Roque quedaba ela a subir tamén. Si, pola ubicación, pois evitaríamos que as personas do núcleo de Fisterra evitarían utilizar o coche para ir ao centro médico, pero bueno, está por ver o que ela faga. Quedou eu penso que dixo que iba a facer moi pronto, que en un mes ou así iba a facer a súa valoración técnica e económica, e que ella iba a pasar aos seus superiores, que ela non decidía nada, pero sí, bueno, xa a recomendación esa xa iba a facela, de feito xa non a contemplou, Despois da visita dixo, non, planta baixa, isto non, aquí non pode albergar o centro. Pero as outras dúas, sí, as outras dúas plantas, sí, dixo que lle había posibilidades e que a ela non lle disgustaban en absoluto. E logo a parcela
da que para facer un centro novo. Entonces presentaramos a valoración técnica e económica, bueno, presentará ya aos seus superiores e teremos unha seguinte reunión. Xa vos irei informando. Temos algunha noticia de se vai facer algo no Faro ou non? Non, é unha noticia que teño de momento o PP non cede, ben, iremos traballando máis o tema. No centro de Salusiñas non, o sea... Están contestando, se ustedes sabe algo sobre o Faro. As reunións son con vostede, non? Si, pois déxeme decir. Entonces non hai progresos de momento, espero que os haxa no futuro. Nos queríamos que non lo cedera, pero bueno, de momento está que non. Iremos traballando. Do Faro, sí, do Faro. Bueno, ela sabe eu tamén. Sí, claro. Porque, Porque evidentemente, as reunións, bueno... é a autoridade portuaria da Coruña Sí. a que realmente ten que dar o ok para esta cuestión. Hasta día de hoxe demos moi pouquiño para adiante porque non están por la labor do noso proxecto. Bueno, polo menos o que presentáramos nós, non? No seu día. Pero bueno, pois é unha pena que non se siga, que nós entendemos Continuamos traballando. que o que nos deixamos pois era unha boa idea e que non levan a cabo pois é unha tristeza seguir co Faro pechado. Non hai que perder a esperanza. Bueno, vale. Para facer a rúa Federico Ávila necesitou vostede facer un convenio ca autoridade con Portos de Galicia, non? Quizás fora debido a eso que tardaron tanto en facela, porque mentras non tuveran un convenio, pues non podían. Non tiñamos a disponibilidade do... Cando realmente Ni tampouco tiñamos as dúas fases do proxecto. Cando realmente, sí, pero é que a nós xa nos pasou unha fase sola, porque nós ao principio quixemos a facer dunha. Hai un proxecto no Concello que é único, de arriba a baixo, non? Que nós solicitáramos a autorización de Portos de Galicia para facela, cando se estaba facendo a do Molle, pero nunca recibimos resposta delo, non? Entonces, daquela quedou así, porque non podemos dar. E tamén nos querían obligar a facer ese convenio que despois firmaron ustedes, non? Cando non era necesario facer ningún convenio, o único que teñen que facer, independientemente de que firmaras o convenio ou non, o de facer a rúa Federico Ávila podía estar feito igual, simplemente con a autorización de Portos de Galicia que nunca quixo dar. Eso era o que lle tiña que haber contestado cando lle preguntou, que nunca quixo dar. E por eso ainda está así. Podía facer algún ano que podía estar xa feita. Porque teño que reconocer que desfacer, desfixámola nós. Ou facer a rede separativa que hai debaixo. Por eso xa fixemos o proxecto no seu día para poñer o pavimento, pero non se pudo. Bueno, mirei así de pasada nos decretos. O arquitecto está contratado por 3 meses. Hasta o finales de outubro. Sí. Es que decir eso, que a finales de outubro vamos quedar sin arquitecto outra vez? Ou faremos unha... Se non temos ainda, que non teremos, faremos unha prova. Cuidado con as irregularidades, Dijo como nós, fixemos tantas irregularidades con os arquitectos, vai a ser que se contagien, En fin. Veredes, Sancho, que decía Don Quijote. Nada, xa está, non hai máis preguntas, señor. Gracias. Bueno, algunhas son reiterativas, o do preo que chiga para contar, pero bueno, xa teño máis, son repetidas. Tamén xa me dixeran que seguramente que iría nun pleno extraordinario, incluindo tamén o das ordenanzas, Sí, a caravana que están pendentes, e dos camiños forestais. exacto, sí. Preguntas, quería ver se se pode facer algunha actuación na rúa
Vasco Pérez Mariño, antigua corredoira, non sei se sabedes que é un tramo do Camiño Xacobeo, ademais está moi transitada, está ao lado do tanatorio, bueno, é a paralela que de feito os veciños e veciñas e usuarios do tanatorio solen ir por ali, entón está moi, bueno, non sei se tedes pensado facer alguna actuación nese sentido. Teño que pensar ahora, despois desto, En todo caso, mirade como está, porque se pode baixar, que mentre non haxa a ver que actuación se poda facer. Mentre non haxa un proxecto en firme, pois a ver se pode facer algo. Podedes nos dicir, máis ou menos, os gastos por parte do Concello que tivo estes, desde que se fixo da zona do Porto, que foi concesionada? Non, así a de pronto, de memoria e non. Que tomo nota e que, por certo, leva un tempo coas farolas encendidas de noite e de día. Non sei se as farolas do Porto. Sí. Non sei, temos ben seguir, porque supoño que deixo ter un reloxo e tal, e tedes que mirar porque está, xa digo, estuvo incluso no verán, encendido de día pola noite, por día, non sei se lo dixo. O gasto serían días puntuais, xa non diremos a hora de que mire, pero en todo caso os gastos eran os da luz, porque o demais xa veníamos facendo, a limpeza, estaba... Que te refires? Aos gastos ordinarios o que nos comes? Más ou menos de todo, sí, todo mantemento, luz, todo de luz, a limpeza xa vai, pouco subiu a factura da limpeza por limpar eso que xa o limpábamos, porque xa se limpaba. De momento da cláusula esa das terrazas non se traballou nada? Non, das terrazas exteriores, digo. Sí, non. Bueno, un pouco polo mesma zona da Xarroneira, xa sabedes que porque as plantas e as flores que puxestes son de temporada, claro, xa están encargadas, e entón supoño que ali pega moito o nordeste, está ao lado do mar. Si, xa están encargadas. Si, pero digo que non é o mellor que se pode hacer, porque iso está dando lugar a un gasto que é o mellor, porque que dura un mes, non sei. Entón, o mellor habería que mirar outra opción, en vez de plantas de temporada ou flores. Bueno, flores que duran un ano, porque está o concello, hai todos os concellos. Sabedes por que pasades por ali? Fan as flores, todos os concellos teñen o seu xardín de temporada, e non é ningún dispendio. Esas floriñas que se pusesen, non sei se eran 3 euros cada ramillote. Sí, pero de cada mes, non é unha, non dúas, non tres. Non, esas digo, para non facer unha proposta de mirar outra cousa, pois hai plantas que aguantan o nordés, o que, como metrosideros, arbustos, outro tipo de... Pero bueno, quero dicir que bueno... En Sarroque, no terreo público que hai, que de feito é unha das opcións para o do que por certo, nós estaríamos, porque además está reflexado no plan xeral e tal, como de servicios, incluso, nós apoyaríamos que se fixera ali un centro de salud, incluso con un centro de día e tal, unha obra importante que daría o seu tempo, porque, bueno, falando un pouco do centro de saúde, o edificio dai tamén é do ISM, por iso digo que non sei como respirarán. Non sería un problema, non. Bueno, porque tiña pensado preguntar o que, pero como xa... Pero eu non sei se eles, o conselleiro sempre manifestou que ele estaba máis por a labor de facer un centro novo, unha nova construcción, que non aproveitar un edificio que... Claro, que se fala de que está ben que fora no casco... Está ben, pero que a xente das aldeas, de Sardiñeira da Pel, tamén teñen que vir en coche. Si, o que pasa que se podemos evitar que os do núcleo, pois, se podemos evitar eso, perfecto, pero se non, pois, eles van a tomar a decisión agora. Eu non vou a retrasar ningún día eso, porque por empeñarme que sea aquí, se eles dicen que será lá. O pueblo non medra para lá, non medra para... Quero dicir que había tamén bastante. Non, eles tomarán a decisión que eles crean. Bueno, falando desa
desa parcela había colocado un cartel anunciando un aparcadoiro para caravanas, puxo o Concello. Sí. E despois sacaron para cando fixeron a obra do paso de peóns que hai ali. Bueno, a idea, basicamente, acabouse a temporada de verán, as caravanas agora que veñan teñen sitio de sobra onde poñerse. Pero foi o Concello que puxo. Fómonos. Habilitámoslo para que pudera ter ese espacio. Despois quero saber se o Concello ten cedido ou facilitado algunha outra asociación aparte da de San Vicente a Casa Escola de Vilar. No. Porque ali de vez en cando pues, hai actividades e coches e tal que a verdade é que eu non coñezo e por eso quería saber se estaba cedido algunha asociación ou algo. Leva o asociación. De feito, quenes teñen a chave é o Concello máis a asociación de San Vicente, San Vicente de Duio. Será que por medio desa asociación lle facilita a outra para facer actividades? Porque ali isto incluso están facendo yoga e tal. Son elas, sí, é a asociación esta. Sí, son elas. E despois a ver se pode actuar, que vai dende Escaselas, ás Merdesuxo, que é un tramo moi transitado polos peregrinos, os veciños, que cando pasan de feito os coches teñen que meterse na leire e aparte que pode sentirse a un atropello, que sea, non? E máis, eu propoñería que se vai traballando nun proxecto de, unha senda peonil faría falta nese tramo. Hai algúns tramos que xa, diante de algunhas casas, en que se fixera, no goberno anterior tamén fixera un aumento da estrada, na primeira zona das Caselas e tal, que, aí vese que hai un pouco de ancho, pero despois o resto está, pois, eso, que a xente non pode nin pasar por ali, porque se teñen que meter cara ás leiras, porque non está demasiado un tramo do camiño, o camiño xe por dentro, por as Caselas ás Merdesuxo, toda esa zona. É a carretera que vai para Coxa. Sí. A carretera normal. Sí, nós xa temos proxectos desa carretera, se é a que vai desde esas Caselas do cruce, Vale, que xa vai está, para as aldeas. xa temos o proxecto, buscar a financiación. Nada, tiña do centro de saúde, pero como xa respondiu, e despois, ao final vou a preguntar aquí, que é o que pasou co dos tapices da memoria, que eu fixen unha proposta dun proxecto sobre os tapices da memoria creo que foi en febreiro ou así, que era se podía facer para o 8 de marzo xa do ano pasado, pero non dou tempo, que era muller, e ao final non dou tempo, pero sí que aceptaste esa miña proposta de facer esa actividade, e incluso había unha placa e uns díticos que se imprimiron para facer para un arco, na Casa do Arco, e volver a colgar os tapices ali despois de vir das diferentes universidades que pasaron, tanto de Santiago como de Coruña, Pontevedra e tal. E entón, pois, como non hai resposta ni tal, xa falei contigo varias veces a nivel particular, incluso me dixestes que a placa que estaba feita pois que xa desaparecera, podía pasar por unha valla de a placa, sí, pero temos que a ver se montamos entonces para informar tamén ao resto dos portavoces e tal, que había ese proxecto, pero que, que vai facer mal. A ver como vai. Pois temos que reunirnos e montalo na Casa do Arco, que querías ti, volver a poñer o tapiz ali. Busquemos un día e quedamos e decidimos se é para o 8 de marzo. Ao final apareceu a placa non. Teño que revisar todo, seguro que extraviei o Pérez. Sí. Moi ben, gracias. Damos entón por finalizar a sesión de hoxe.
21 a 32 horas, estamos por finalizar